E por último, quixera informarlles de un acordo que levamos tempo traballando, sin ninguna dúbida. Vamos a facer o estudio epidemiolóxico máis grande que fixemos en Galicia, polo menos dende que temos recordo. Vamos a testar 100.000 galegos e galegas si son ou non portadores do virus COVID-19. O obxectivo é coñecer coa maior profundidade posible como está de inmunizada a población de Galicia. E por eso adoptamos unha decisión de un enorme alcance, que é facer 100.000 test nas próximas semanas. Empezamos coa primeira oleada, 51.000 test que empezaremos a finais da próxima semana. Exactamente 50.925 persoas, e unha vez finalizada esta primeira oleada de algo máis de 50.000, casi 51.000, volveremos cunha segunda oleada ás 4 semanas de finalización a primeira.